por favor. Bueno, damos comezo entón a sesión ordinaria do pleno de ontes do mes de maio. O primeiro punto da orde do día, bueno, sabéis, non temos acta da sesión anterior, non dou tempo, entón temos a que deixar para o seguinte pleno. Vale. O segundo punto, expediente 312/2020, contratacións. Bueno, xa na comisión correspondente xa foi tratado este tema. Básicamente, trátase de un trámite, casi un trámite administrativo que temos que facer no pleno, relacionado co contrato de mellora enerxética de diversos alumeados exteriores no Concello de Outes, para que temos a subvención de anuidade, un contrato que, pola súa cuantía, ascende a máis de 900.000 euros. Bueno, pois o órgano de contratación é o pleno. Ao ser o órgano de contratación o pleno, nos pregos de cláusulas administrativas, pois establecese que tamén, en fin, unha serie de procedimentos vinculados a esta contratación os ten que facer o pleno, para maior garantía. Entre eles, requerirlle a empresa que resultou pois a xudicataria presumiblemente, deste contrato, Control e Montajes Industriales CIMI S.A., bueno, por requerir a información necesaria para proceder a facer efectivo este contrato, non? E pouco máis. Iso, por que pouco para vamos comentar? Sí, si nos o que decimos é que resultando a empresa a que se lle require a documentación previa á adjudicación definitiva, a que según as actas da mesa de contratación presentou a oferta máis ventajosa, nós non temos nada que decir ao respecto. Vimos, eso sí, no expediente que hai unha empresa das que se presentou a licitación que lle require ao Concello acceso ao expediente porque ten dúbidas respecto á resolución do mismo e quixéramos que nos aclarasen se iso pode influir de alguma maneira no proceso. O que si quixéramos facer notar, unha vez máis, é a recorrente lentitude coa que o Goberno Municipal aborda a maior parte dos asuntos do Concello, tendo neste caso que pedir ao IDAE unha prórroga extraordinaria por non ser que han de sacar a licitación e execución do proxecto con suficiente tempo de antelación para poder cumprir os prazos exigidos nas bases desta axuda. Desta vez saíulle ben e esa prórroga foi concedida, pero non sempre ten por que ser así. A nós gostaríamos que o Goberno tomase nota e que se pusese a traballar como debido e que mellorase os tempos de execución das actuacións municipais. Nada máis e moitas gracias. Ben, o BNG ten a palabra. Bueno, nós unha vez revisada a información que se nos facilitou sobre esta contratación, temos tamén dúdas, tal como pensaba a compañía, no expediente así, as soledades que fai alguna das empresas. E posto que nós no momento dado xa votamos a favor de facer este investimento e de que é necesaria unha mellora enerxética máis rentable para o Concello de Outes e que nos parece unha boa inversión e necesaria, pero creo que hasta aí como grupo desta corporación xa cumprimos, non? Entón, a partir de agora, neste punto, creemos que é responsabilidade do Goberno o que é a contratación en sí. Nada máis que ver. Ten a palabra o profesor. O PSOE, con respecto á aprobación polo pleno desta contratación, digamos así, ponse nas mans os órganos competentes que dictaminaron vostedes para levar adiante a licitación e
como non temos máis que decir neste punto, esperemos que non haxa ningún tipo de problema e que se leve a cabo canto antes dita actuación. Moi ben. Bueno, simplemente por tratar de aclarar a alusión que fixo por todo o Partido Popular, en calquera proceso de licitación, ustedes saben perfectamente que é moi fácil e moi común que as empresas que non resulten adxudicatarias soliciten información sobre, bueno, pois as puntuacións, nas distintas, digamos, aspectos valorados, e eso está estipulado, está regulado, se non estou equivocado, na lei de contratos, e tamén as consecuencias que ten ou deixa de ter esa petición de información e que poida facer calquera das empresas que concursou, bueno, pois aí se establece, non? Como en calquera, xa digo, proceso de licitación. Entón, nós temos que ater a normativa, a lei de contratos neste caso, e o que digan os pregos tamén, e así o faremos. Non sei se hai unha cuestión máis ou... Sí, non, está aclarado. Era simplemente por si xa había algún aspecto que pudera incluir, pero... Non temos defecto con petición informativa nada máis. Vale. Bueno, pues procedemos entón a votar requirir a esta empresa documentación previa a adxudicación. E o segundo punto, sabiron vostedes, bueno, no caso do licitador proposto non presentar en tempo e forma a documentación requerida, bueno, pues recabarlle a seguinte empresa por puntuación neste concurso. Bueno, votos a favor? Abstencións? Vale, pois apróbase os votos a favor do goberno, a abstención do resto de grupos da corporación. Ben, e o terceiro punto, expediente 77, procedimento xenérico, é o referido ás mocións. Non sei se hai unha moción de urxencia. Se non hai unha moción de urxencia, pasamos directamente ao debate e a presentación das mocións. Temos dúas mocións do Partido Socialista, entón temos a palabra. Nos últimos tempos, a xestión da sanidade galega está sendo fortemente criticada. Xa con anterioridade á pandemia, o goberno que preside o señor Alberto Núñez Feijóo fora censurado polas principais organizacións sanitarias, ata o punto de ter que cambiar, ou cambiou, o conselleiro de Sanidade pola deficiente xestión que arrastraba. Despois de máis dun ano de pandemia, podemos presumir do noso sistema sanitario gracias ao traballo impagable e incansable dos seus e das súas profesionais en canto a atención hospitalaria, a pesares dos déficits de xestión do goberno galego. A concepción da atención primaria como porta de entrada do sistema sanitario supón, máis alá dun termo amplamente mencionado, unha concepción do sistema non focalizado na atención hospitalaria e que permite estender e descentralizar o contacto das persoas coa sanidade, de forma que se achegue máis ao territorio e, por tanto, estea máis preto. O envellecemento da poboación e o aumento da cronicidade supoñen problemas esenciais que ten que afrontar o sistema público de saúde. No caso de Galicia, estas cuestións aumentan a súa relevancia debido ás propias cuestións demográficas en termos de idade e condicionadas tamén pola dispersión da poboación. O fortalecemento da atención primaria nestes casos supón unha necesidade maior para poder achegar os servicios sanitarios á poboación. A xestión da atención primaria na sanidade pública non gozaba de boa saúde antes da pandemia, pero desde marzo de 2020 a situación desta xestión en atención primaria
agravouse exponencialmente, xa que se suspenderon a práctica totalidade das consultas presenciais. As barreiras actuais de acceso aos centros de saúde de atención primaria, xunto ás dificultades mesmo para comunicarse cos profesionais destes centros, afecta a saúde da poboación e xera un malestar tanto no persoal sanitario como a nivel social. A maiores, esta situación provoca unha maior utilización da sanidade privada, o que significa, sin dúbida alguna, unha desigualdade no acceso á atención sanitaria. No caso sinalado do noso Concello, a atención primaria realízase con 6 médicos para atender a unha población de 6.400 habitantes. Polo anteriormente exposto, o Pleno do Concello de Outes acorda solicitar á Xunta de Galicia a reapertura inmediata dos centros de atención primaria para consultas e atención aos doentes, limitando as consultas telefónicas aos trámites para os que foron creadas e que non precisen da consulta do personal profesional médico. Bueno, ten a palabra do Grupo Popular. Pois nós, ainda que non compartimos certos aspectos da parte expositiva da súa moción, sí consideramos que é necesario que se agilice a normalización da atención presencial nos centros de saúde, salvaguardando sempre, que iso sí como non pode ser de outro xeito, a saúde colectiva de todos os usuarios. Non temos máis que decir. Bueno, de maneira... Bueno, pois nós tamén compartimos plenamente a moción presentada polo compañeiro do PSOE. Só aclararlle ou ratificar unha serie de puntos. A atención telefónica estaba planificada anteriormente á pandemia. A atención telefónica xurdeu con pandemia porque tocou na pandemia a excusa perfecta. Pero era unha planificación ideada para recortar os recursos e o número de traballadores do sistema sanitario. Empezou a recortar primeiramente pola atención primaria, unha atención primaria que ten maior relevancia, se cabe, nos concellos rurais, por así decirlo, como o noso concello de Outes. Efectivamente, tal como expoñía o compañeiro do PSOE, a atención rural, a atención primaria, supón nos concellos rurais a cercanía da asistencia sanitaria e é unha atención prioritaria. Pero non está sendo socavada só a atención primaria. Xa está indo máis alá. A atención especializada tamén está sendo, dende fai tempo xa, de xeito telefónico, de maneira que un especialista en pulmón ou un anestesista ou calquer outro tipo de especialidade pode darche un diagnóstico ou facerche unha historia clínica telefónicamente. E o señor Feixóo especialista en digitalizar, non acaba de entender que no referente á sanidade hai melloras en canto a digitalización que veñen moi ben, pero hai outra parte da atención sanitaria que non cabe a informatización, porque se traballa con persoas. Eso é o que se lle escapa ao señor Feixóo, ou, peor ainda, o que non ten decidido ter en conta. Por todo isto, nós pedimos e agradeceríamos ao compañeiro do PSOE que incluíra na súa emenda a apertura tamén da atención presencial nas citas dos especialistas, non só en atención primaria. Para todo? Sí, claro. Intervenga despois.
Bueno, nós tamén estamos de acordo no espírito desta moción. Penso que na mesma línea que apuntaron os compañeros dos outros grupos, primeiro estamos de acordo que a atención primaria, reforzar a atención primaria é básico para o funcionamento de calquer sistema de saúde, bueno, non só porque é o máis cercano evidentemente ao cidadano, senón tamén porque pode, entendemos, axudar incluso a que despois non este tan saturada seguramente a atención especializada, non? En segundo lugar, efectivamente, non? Como se acaba de apuntar, se ven a verdade que a telemedicina pois pode ser funcional para algúns aspectos, pois para outros non o é. Se é algo que necesita presencialidade, seguramente o é a atención primaria nos centros de saúde. E por ese motivo, unha vez que pouco a pouco se está volvendo á normalidade derivada da situación do COVID, bueno, pues consideramos que debe empezar a primarse ou volverse a primar a presencialidade, non? Que supone un pouco o que se comenta, tanto na atención primaria como na especializada, nos parece adecuado. Non sei, vostede hai unha proposta? Sí, claro, antes de nada, decir que escoitar e aprender dunha persoa pertencente ao sector sanitario sempre é unha satisfacción. De todas formas, agradecería o seu comentario, que por certo vou incluir tanto na atención primaria como na especializada, refiro nas súas palabras. O que sí me gustaría nese aspecto é que fosen vostedes un pouquinho máis amables e me deran a posibilidade, falando na comisión correspondente, de haberlo cambiado antes. De todas formas, creo que todos estamos de acordo en que a atención presencial é urgente e moi necesaria. Entón, non sei como... Entendo que o acordo se propón cambiar, digamos, a repartura inmediata do centro de atención primaria e especializada, non? Os centros de atención para consultas e atención. E añadir a primaria, pois especializada. É especializada. Se me permite, é que non sei aquí se realmente se deberá, porque eu, despois de haberla presentada, e atención aos doentes de forma presencial. Escribino eu manualmente na miña moción, vamos, pero que xa que aumentamos o detalle de... porque non se veía, ou eu, despois de mirar, din que máis centralizada, se lo ponemos aos doentes de forma presencial. Vale. Entón, procedemos a votar con eses pequenos cambios, quedaron claros, mais ou menos, sí? Sí? Vale, pues votos a favor da moción. Apróbase por unanimidade. Temos unha segunda moción do Partido Socialista. Sí. Como ben explicamos no pleno do mes pasado, o uso dos remanentes debe servir para apoiar os sectores económicos danados pola crise e para executar novos proxectos que contribúan á revitalización económica do noso concello. Por iso, hoxe, traemos aquí unha moción que creemos que vai dirixida a estes fins. Dende o Grupo Socialista de Outes estamos concienciados de que a crise do COVID-19 arrasou parte dos nosos negocios e afectou a moitos veciños e veciñas que sen remedio viron como os seus negocios ou parte deles se viron minguados nas súas vendas e ingresos. E por iso, xa dende o Concello, temos unhas axudas que, aínda que insignificantes, pusémolas en riba da mesa, xa que desexábamos poder axudar en algo, e fixemos
o que poidemos o ano pasado. Pois este ano queremos propoñer unha axuda dirixida a todos aqueles veciños e veciñas que queiran montar unha empresa ou un negocio no noso concello. E para iso instamos a que todos os membros desta corporación se sumen a esta nova proposta e levar así adiante algo que consideramos bo e necesario, tanto desde o punto de vista económico como demográfico para o noso concello, xa que cantos máis negocios teñamos no noso concello, máis posibilidade de medrar teremos. E por isto, instamos a esta corporación a aprobar o seguinte acordo. Levar á seguinte Comisión de Contas unha aprobación para este fin de 300.000 euros dos remanentes para a superación derivada da crise do COVID-19 e aprobar a redacción dunhas bases que axuden a sufragar unha porcentaxe dos custos de inversión e custos fixos de inicio de actividade, tanto para autónomos, micropymes e pymes que se establezcan no noso concello e que teñan carácter retroactivo a 1 de xaneiro do 2021, un límite máximo de 7.000 euros por actividade empresarial. Remate. Muy bien. Tengo a palabra por favor do Partido Popular. Vale, moitas gracias. Pois ao noso grupo presentánsenos certas dúbidas con respecto á súa moción. Unha delas é que non sabemos se é posible utilizar 300.000 euros do remanente municipal para o fin que vostedes propoñen, polo que nos gustaría poder contar con informes legais de Secretaría ou de Intervención ou de quen proceda onde se manifestasen en referencia a este asunto. Outra dúbida que temos é sobre a fórmula en canto á participación dos diferentes grupos políticos que se utilizaría para a redacción das bases das axudas as que fai referencia a vostede, é o sistema de aprobación das mesmas. E xa meténdonos no que creemos que é realmente o espírito da moción, nós, o noso grupo, abogamos pola axuda á creación de emprego no concello, pero pensamos que a creación de emprego non pasa únicamente polo establecemento de novas empresas no noso territorio, senón tamén polo apoio ás empresas xa existentes nel. E a estas últimas, vostede na súa moción non as ten en conta. Creemos que deberían de ser incluídas na súa proposta, xa que se o espírito da súa moción, como creemos, é a creación de emprego e o asentamento da poboación no noso concello, todo o tecido empresarial, tanto o existente como o de nova creación, xogaría un papel fundamental na consecución desos obxectivos. Por lo tanto, se se variase, se fixeran os outros dous cousas que dixemos, pois poderíamos pensar en mudar a nosa postura sobre esta moción. Bueno, Venera. Bueno, nos ante esta maneira tamén temos serias dúbidas. Feito que, bueno, foi reflexado na propia comisión informativa na que, bueno, así se nos informou de que as axudas ao emprendemento deberían contar ca aprobación de Secretaría e de Intervención e non aparece en dita emenda recollido tales intervencións. Logo, nós o que vemos é que é unha moción que está presentada como empezaba a casa polo tellado, que se di un pouco, non? Non podemos caer en incoherencias, non? Non podemos recriminarle ao goberno que vote mandos remanentes sin justificación, sin negociación previa,
e logo facelo todos o facelo o resto dos grupos da corporación. A nós, o BNG, non nos parece un xeito de actuar coherente. Gustaríanos que unha emenda de tal calibre como esta, que é o apoio ao emprendemento, e ainda estando de acordo tamén con que debería ampliarse, porque hai moitas empresas que levan anos, moitos anos, intentando sobrevivir no noso concello, e esas tamén deberían ser valoradas e tidas en conta. Nós si apostamos polo mantemento do emprego, pola creación de novo emprego, aínda sendo conscientes de que a mellor maneira de crear emprego non é só dar unha cuantía económica cando se abre unha empresa, senón que é necesario unha planificación estratégica en determinados sectores importantes do noso concello, mellorar as comunicacións tanto en redes como viarias ou de unha vez por en marcha o chan industrial. Todo eso tamén é unha maneira de apoiar os emprendedores e que novas empresas veñan a dar ao noso concello. Ainda así, con todo o exposto, nós presentamos unha emenda oral a esta moción e si o PSOE de Outes está disposto a abrir unha mesa de negociacións co resto dos grupos deste pleno e establecer unhas bases reguladoras, podríamos tentar sacar adiante unha moción deste calibre, pero poñer unha cifra de 300.000 euros de uso de remanentes e unha cantidade xa fixada de 7.000 euros a cada empresa e non contar que as que levan anos loitando por ter a porta aberta, pois parecenos francamente pouco coherente, como lle decía anteriormente. En primeiro lugar, alegrámonos de que neste pleno que todos os grupos de alguma maneira manifesten que é importante que a administración local e o concello incida directamente no desenvolvemento económico, en este caso no emprendemento. Eu creo que isto sea un logro, porque non era práctica ata o momento, non a foi nos últimos anos. Eu creo que, efectivamente, temos un logro moi importante na promoción do desenvolvemento económico e, en concreto, no apoio aos emprendedores, homens e mulleres emprendedores. Este goberno ten bastante claro tamén, non? Creamos unha agencia de desenvolvemento local, dotamos de capital humano, estamos impulsando, e se sinalou a importancia en conjunto con esta corporación, a creación de chan industrial, a creación de chan industrial, estamos desenvolvendo accións, por exemplo, para crear un espazo de emprendemento, de coworking, saen as obras avanzadas no concello, quero dicir que estamos dando paso. Este tipo de axudas tamén sería outra pata máis dunha estrategia máis integral, máis global, que humildemente creo que estamos tratando, estamos impulsando e penso que o estamos tratando de impulsar. Tal é así que, efectivamente, a creación de axudas ao emprendemento era unha das medidas que dábamos no noso programa, no grupo de goberno, e tal é así que, dende hai meses, o noso xente de local está traballando nunhas bases para apoiar o emprendemento, neste caso o emprendemento, no noso concello. Teño que dicir tamén unha cousa. Se non tivemos hasta o momento unha liña de axudas para o emprendemento, foi fundamentalmente
ou se non chegamos ainda a ter unha proposta de bases, por así decirlo, porque, bueno, 6 meses despois de entrar no goberno, resulta que estoupou a pandemia máis importante dos últimos 10 anos. Houve que poñerse a traballar, como ustedes apuntou, en un tipo de axudas que tamén son inéditas do noso concello para aguantar ternar os negocios que existen, sobre todo aqueles que se viron afectados por peches, etc. Por o momento, solo dentro do concello se xestionaron axudas de uns 140.000 euros ao tecido productivo de Ourense. Alrededor de 140.000 euros, se non estou equivocado. Ben, dito isto, claro, aquí se comentaba, igual non é oportuno, ou igual se está comentando na casa polo tirado, comparto máis ou menos este razonamento, non? Eu creo que o que temos que facer, máis alá de establecer cantidades, máis alá de establecer carácter retroactivo ou non, de facelas universais en todo tipo de negocios, autónomos, etc. O que temos que facer é concretar unhas bases. Esas bases, que nós, evidentemente, non temos ningún problema en que sexan negociadas, entre outras cousas, porque deben ser aprobadas en pleno. Así o entendo. Temos que ter en conta que esas bases, ademais, e esa é unha das peleas que vai haber, esas entre comillas, non? Teñen que pasar, efectivamente, un determinado filtro, que é o filtro da súa, entre comillas, legalidade ou idoneidade, posto que, temos certas limitacións a hora de exercer determinadas competencias que poden requerer noutras administracións. E ao millor, argumentando unha situación extraordinaria, como xa fixemos no momento, pode ser facer, pero se non é así, ao mellor hai dificultades. Por tanto, esas bases non é só ter a intención, digamos, de redactalas, de acordalas, senón que despois ten que pasar ese filtro, hai que ter en conta iso, non? Entón, a onde quero chegar con todo isto? Creo que vai na línea do que os outros grupos tamén apuntaron. Que eu creo que o que nos teríamos é que centrar en redactar unhas bases de apoio, eu creo, humildemente, ao emprendemento, aí estamos de acordo, pero, bueno, pódense falar e discutir se é necesario ampliar o abano, e sen cortapisas iniciales, é dicir, sen establecer ningún tipo de aspecto nestes momentos máis referidos a cantidades, etc. Eu creo que iso é o que temos que facer, nós non temos ningún problema se o grupo socialista cambia a súa proposta nese sentido, na de elaborar unhas bases, crear unha comisión para elaborar unhas bases para apoio ao emprendemento e ao desenvolvemento económico, como se queira, do Concello, e poñémonos a traballar. Ese é un pouco o que tamén se transmitimos, creo eu, na comisión da semana pasada. Temos que dar palabra. Vamos a ver. Primeiro de nada, casi todos estades de acordo, casi todos falades de empresas existentes. Por suposto que o Partido Socialista pensou en ampliar as axudas a todos, pero falando con agentes xurídicos, creáronos, digamos, un pequeno problema antes de ter, que como xa no noso concello houve axudas a empresas xa existentes polo tema do COVID, poderíamos tropezar justamente ca legalidade tanto en Secretaría como Intervención. É máis factible aprobar unhas axudas ou que acerten, entre comillas, esa legalidade si só se crean para empresas novas. Nós claro que queríamos darle axudas a todo o mundo, pero desde ese punto de vista, falando con asentes jurídicos, dixéronos que mellor plantexar a moción así, que pode ter menos trabas para sair adiante. Non digo que despois non se poda meter outra, despois, se nos sale unha vez,
por que non intentado con outra e cas empresas existentes. Ese é o motivo polo cual o Partido Socialista non inclueu nesta moción as empresas existentes. Por outro lado, penso que falades todos de crear unha mesa, unha mesa de negociación por o tema das bases, tanto o Partido Popular, que dudaba de como se van a levar a cabo esas bases, tanto o BNG como o Compromiso, tendes ese mismo problema, é dicir, eu non teño problema ningún en falar as bases entre todos. Eu o único que estou disposto a cambiar na moción que lles presento é donde pon aprobar a redacción dunhas bases que axuden a sufragar unha porcentaxe, cambiar para poder aprobar a redacción dunhas bases ou levadas a cabo ou de acordo con todos os grupos políticos. É dicir, que as fagamos entre todos. Que non teño absolutamente ao contrario. Gústame. Saben vostedes que o Partido Socialista é o único partido político no noso concello que se desdí das súas mocións para leválas a cabo entre todos adiante, que as modifica sin problema ningún. Por qué? Porque queremos un consenso total. Entón, si estamos de acordo en aprobar a redacción desas bases de acordo ou levadas a cabo nunha comisión creada por todos os grupos políticos. O resto, xa lles digo que vai como está. Bueno, se é así, a ver, se entendín, por resumir, simplemente, se entendín ben o Grupo Socialista, que o que propón a moción, o que vai a cambiar únicamente é, no segundo punto, aprobar a redacción dunhas bases elaborados polos grupos, en conjunto, polos distintos grupos políticos, e a partir de aí, todo igual. E o primeiro punto tamén. Igual. Vale, eu digo por aclarar esta cuestión, porque así xa non será mejor. Ben, pues nós seguimos dicindo que dixamos antes, que non estamos satisfeitos únicamente con ese cambio, posto que creemos que o que hai que facer no Concello é crear emprego, non crear novas empresas, que non ten por que ser únicamente a fórmula para a creación de emprego. E deste xeito, as axudas que se deron anteriormente eran unhas axudas diferentes á creación de emprego, eran as axudas para paliar os efectos que tuvo o COVID no tecido empresarial do Concello. Se xurídicamente pode ser ou non, precisamente por eso, o primeiro que dixemos foi que serían a Secretaría de Intervención ou os asesores legales do Concello que teñan que decir se eso é posible ou non é posible. Pero, sobre todo, no que incidimos é en que a creación de emprego tamén a poden facer empresas xa existentes, porque a nós non nos parece lógico, ou mellor a vostedes sí, que unha empresa de Outes que cree, agora que sea existente, que cree 10 postos de traballo, ou 2, ou 1, ou 20, non teña acceso a estas axudas, e si outro que veña de calquer sitio, ou que sexa de Outes, é que sea nova empresa. Non ten moita lógica do noso punto de vista. Por lo tanto, nós coa creación da comisión, da mesa ou que sexa para formalizar as bases e todo eso, si estamos de acordo, pero xa digo que non estamos satisfeitos a non ser que se inclúan todas estas empresas xa existentes en Outes na moción. Nada máis. Se me permite, vou esperar. Eu prefiro que... Son breve. Non vou a incidir outra vez moito máis no mesmo. Para nós é importante, como xa dixemos antes, a coherencia, negociar. Se
si é primordial crear emprego en Outes, si é primordial manter emprego en Outes. Nós estamos a favor, tal como lle expusen da creación desa mesa de negociación, pero sempre cando vostede este disposto tamén a retirar as cuantías económicas da súa emenda. Si vamos a negociar, si vamos a facer unhas bases e presentar unhas bases á intervención e a Secretaría, que son ao final quen nos van ter que perfilar, a secretaria, vamos a partir de cero. Vale, o sea, co punto central primordial de crear emprego, pero partindo de cero. Non, insisto, coherencia. Os remanentes non son o gran peto para votar na hora todos os grupos para o que non sei, ocurra a cada un. Creo que o gasto dos cartos públicos, dos aforros dos veciños de outros, de todo aquilo que nos invisteu durante moitísimos anos e non repercuteu na veciñanza de outros, pois debe ser gastado de xeito coherente, e responsable por parte do... Bueno, ten vostede por... Sí? Sí, primeiro dicir do Partido Popular que, a ver, repito, as axudas, si metemos, neste caso, si meto na moción, o de emprego, creación de emprego, a axuda con empresas xa existentes, poden denegar todo por solaparse con axudas xa establecidas en outras administracións. Entón, non o meto, ni no metín, por eso. É dicir, eu non estou en contra de que haxa axudas para a creación de emprego en empresas que xa existen en outras. Simplemente digo que se o meto todo xunto, xa sei que ten máis posibilidades de denegar legalmente esta opción. Entonces, hagamos outra moción consensuada para a creación de emprego. Vamos mirar que pasa con esta, a ver se non la aceptan, se é legal ou non é legal. E por outra parte, o BNG fala vostede de coherencia, é dicir, a coherencia é crear emprego en montes, iso é fundamental. Fundamental. As bases as bases que di vostede de retirar os cartos establecidos primeiro, as bases están faladas con asentes de desenvolvemento locais e asentes jurídicos, é dicir, sabemos que 300.000 euros parece moito, pero en Outes xa estamos máis que seguros que non se van a agotar, por suposto. E o del límite de 7.000 euros está estudiado para que sea algo que axude, non que che crea a empresa, senón que che axude a creación da tua empresa. Está estudiado con un límite de hasta. Non quer dicir que che vai a dar 7.000 euros por crear un jaliñeiro para poñer ovos. É dicir, e iso entraría dentro das bases. Está, dígolle, isto está estudiado antes de traerlo aquí. Bueno. Senón, pois sería, pola miña parte, aventurarme con os ustedes. Vale, entón, para ordenar isto, porque non lle podemos dar máis voltas. Vostede quedase coa proposta que fixo inicialmente, o único punto que se cambia en punto 2 é o de arreglar a redacción das bases desenvolvidas ou redactadas nunha comisión creada a efecto ou... Exactamente. Vale. Eso é o cambio que existe, por tanto, imos, se vos parece, a proceder a votar esta moción con esa redacción. Votos a favor? Vale. Votos en contra? Abstención? Bueno, non sei se se aproba, sí, verdad, aprobase con voto a favor do Grupo Socialista e a abstención do resto do grupo. Moi ben, entón, non hai máis mocións, pasamos ás preguntas. Temos
preguntas do pleno anterior. Sí, claro, perdón. Depois había dúas preguntas que fixéramos no anterior pleno do mes de abril. A primeira delas é a seguinte: membros das asociacións deportivas e culturais do Concello que optaron a liña de axudas que o Concello concede cada ano fannos chegar que a día de hoxe aínda non cobraron o importe concedido e correspondente ao ano 2020 e que entendemos que deberían ser aboadas estes importes este ano. Preocúpanos os retrasos nestes pagos e que isto se convirta nunha costume pola súa parte, porque o ano anterior sucedeu o mesmo e xa tivemos que trasladarlle esas mesmas queixas. As preguntas son: cal foi o motivo polo que se retrasou este ingreso? E cando teñen pensado facerle chegar o importe da subvención concedida ás asociacións que a pedido? Vamos a ver, efectivamente, hai un retraso que é importante, mas desde logo nos gustaría na hora de aboar estas axudas, lamentámoslo. As áreas encargadas, sobre todo agora na fiscalización deste tipo destas axudas, pois teñen moito traballo, están cunha carga de traballo importante. Cada día as exigencias burocráticas son maiores, tamén é certo, e ese é o motivo, non? En calquer caso, está prontos a resolverse este contratempo e agardamos que nos vindeiros días poidamos facer efectivo o pago destas axudas. Sí, bueno, máis que lamentalo, a nós que nos gustaría que o agilizaran e que lle trasladaran os cargos a quen nos concedeu. Trataremos de facerlo. A segunda pregunta: no pleno ordinario do mes de novembro pasado aprobáronse unha serie de créditos para actuacións a cargo do remanente de tesorería. Dan por rematada algunha desas actuacións e cales? Que prazos de execución teñen previstos para o remate de cada unha das obras que non están finalizadas? E con respecto ás obras dese lote que aínda non están empezadas, en que datas teñen previsto facelo? Bueno, vamos a ver, desas obras, destas actuacións que para as cales se dotou de crédito no novembro pasado, hai unha delas que está rematada, que é a reparación da Enar de Cambio. A reparación da Enar de Cambio, esa obra está rematada, e hai outras tres que están contratadas, que son a mellora do saneamento no Concello de Rolón, o entronque do saneamento en Río de Abaixo e a ampliación da rede do estacionamento de Avenida San Pedro. Agardamos que nas vindeiras semanas se comecen, digamos, as actuacións destas tres obras. E hai outras dúas, que son a reparación e a mellora da Enar de Outes e o saneamento de Quintana do 60. A primeira delas está a piques de publicarse a licitación, unha serie tamén de traballos que desenvolver a hora de, sobre todo, redactar os pregos, agora están sendo informados, etc. Ainda que non ten que ver estrictamente o proceso de licitación, fixos efectivos hai pouco a asignatura, ou vais a facer efectivo agora a asignatura, foi aprobado o convenio con Augas de Galicia para financiar parte desta obra, con 100.000 euros. Bueno, agardamos que saia pronto a licitación. E no caso do saneamento de Quintana do 60, estamos agardando por os informes sectoriais, hai informes sectoriais de Augas de Galicia que ainda non temos, para poder sacar a licitación que ten. Os procesos de licitación son moi arduos, levan moito tempo e estamos agardando. Queremos, debemos, esperamos telas finalizadas para o 31 de decembro. Ben, unha dúbida que me surgiu agora. Fala vostede do proceso de licitación da Edarras de Outes. A licitación fai na Augas de Galicia ou o Concello? Que esa é outra pregunta, conteste, fai na Concello. Fai na Concello. O sea, que hai un convenio asociado a esta obra, hai un convenio que cofinancia unha parte do gasto, é dicir, pasa que nós tiñamos o crédito aprobado pola totalidade, certo? Ben, pois non me eran as dúas preguntas que hai.
Sí, o BNG tiña dúas preguntas que quedaron no pleno pasado. Sí. Unha era cales son os criterios de horarios bueno, que se dan as entidades deportivas no uso do polideportivo daqui no uso do polideportivo daqui da Casa. Vai contestar a Concello de Pau. Ben, estes horarios son determinados entre o Concello a través dos seus técnicos deportivos e dos diferentes clubes en reunións previas, tanto a temporada de inverno como a temporada de verán. Os criterios que se teñen moi en conta a idade dos nenos, tratando de reservar as primeiras horas para os máis pequenos na medida posible. E tamén se ten en conta como outro criterio a disponibilidade horaria dos adestradores que teñen tanto os clubs como os monitores cos que conta o Concello. Bueno, pois, ante a resposta, é un pouco curioso que sean os criterios, pois, a edad dos nenos e que me respondan que son consensuados pois, nunha reunión previa cos clubes, cando hai queixas de clubes que din que eles entrenan a nenos de corta idade, entre 6 anos e 9 anos, e se lle adxudica un horario de 9 da noite, mentres que hai xente máis adulta que entrena a 5 ou a 6 da tarde. Entón, non entendemos moi ben. Unha, eles poñenos de manifesto que non están de acordo con o horario que lle adxudican, e outra, o criterio da idade tampouco teñen moi en conta, pero que se ve. Entón, bueno, pois creo que estaría ben que consensuaran e tiveran un pouco en conta a idade. Ten vostede algo máis que comentar? Vale. Segunda pregunta. Bueno, Outes, desgraciadamente, é un dos concellos máis castigados pola praga da velutina e, bueno, desde medio ambiente, a través de, sí, vense facendo reparto a través dos concellos de trampas, ¿no? para esta avispa. Bueno, a pregunta era si pensaba o Concello de Outes, porque nos consta que hai veciños interesados, bueno, dirixiros a outros concellos, bueno, dixeronlle que non tenía que ser o seu. Si van a outros concellos, porque a oficina agraria está en Noia, non? Entón pensaron que dependía da oficina agraria e tal. E se alguén non, que a través de concellos trasladarnos un pouco esa inquietud, non? Se Outes non se vai a apoiar ao reparto das trampas para ver que... Bueno, teño que dicir que este Concello non é coñecedor de que existe ningún programa de reparto de trampas de medicina ao que se poida adherir o Concello. Do que si temos constancia dun convenio, que de feito temos un convenio asinado coa Xunta para a retirada dos niños de medicina. Non, hai tamén. Pois estaría ben que se informaran, se pode ser, porque, bueno, incluso a través da oficina agraria de Noia, pois igual como é comarcal, pois pode ser un referente, non, para tirar de onde ven esas axudas, a ver, se convenio. Porque, xa digo, é un problema importante non só para os apicultores, senón tamén para a froita e, bueno, e de saúde. E non tiñamos máis preguntas, non recordo. O Partido Socialista tiña unha pregunta. Sí, pregunta ya que a vostede, porque estaba buscando ahora, non sei. Leo sen problema. Vimos de ver como veñen vostedes de incorporar unha nova marquesiña no lugar del estadio para a parada de autobús escolar. Isto é algo bo, xa que as reglas sabían como están. Pero o Partido Socialista consta de que hai familias en el estadio que nin se decataron ata que xa estaba posta e non saben por qué. Bueno, con cantas familias do lugar falaron vostedes para cambiar o lugar de dita marquesiña? Vamos a ver, non éramos moi contentes do mal estado do que estaba esa marquesiña e, bueno, pois estivemos avaliando distintas localizacións para situar unha nova, basicamente porque onde estaba había un problema importante bueno, había un regueiro de auga, non era o mellor sitio, estaba moi exposta
falamos con algunhas familias, lo que nos consta, dende logo algunhas que teñen nenos en idade escolar, seguramente non falamos con todas as familias, pero bueno, decidimos situala noutro sitio que en calquer caso está a 60 metros da anterior, non está precisamente lonxe da anterior. Eso foi o que fixemos e penso que quedou razonablemente ben. Pensan vostede retirar a reliquia, supoño que se refería ao que xa existía este mes, o van a deixar como monumento arquitectónico do Concello. Bueno, creo que o Concello ten monumentos importantes, pero sí que coincideu que o día que vostede fixo esta pregunta xa estaba retirada a marquesina anterior. Sí. Eu sei, o único, bueno, fala vostede que falaron con algunhas familias, poucas hai, porque son 6, pero valen igual. Si me gustaría, neste caso, que cando fagan algo así, eu consensuro, porque xa lle pasou na Ponte de Afonso co colector do lixo e agora pasa a marquesina en esta área. O colector do lixo. Confetes. Vale. Bueno, nos tratamos de consensuar lo mellor posible. O que está claro é que penso que agora está millor do que estaba. Por lo menos, a marquesina. Bueno, temos unha pregunta registrada para este pleno, que é unha pregunta do Partido, son varias, unha pregunta do Partido Popular. Unha pregunta dentro dunha misma temática. No pleno ordinario do 28 de maio do pasado ano, aprobáronse as actuacións que se incluirían no post-plus adicional 1/2020, destinado ao financiamento de gastos sociais extraordinarios derivados do COVID-19. Do reparto feito pola Diputación Provincial aos diferentes concellos, a OCES correspondían de 43.132,68 euros. As bases deste plan especificaban que a cantidade asignada tería carácter prepagable e que os concellos deberían presentar antes do día 31 de marzo de 2021 un informe justificativo dos pagos realizados ao respecto. As nosas preguntas son, primeiro, estamos no certo se decimos que pasado xa o prazo do 31 de marzo de 2021 o Goberno do Concello non foi quen de justificar a cantidade total que lle correspondía e, pola contra, deixou parte desa axuda sin utilizar e, polo tanto, sen poder justificar, tendo que devolver a cuantía correspondente á Deputación en detrimento do seu uso en beneficio dos veciños de Outes? E, de ser así, cal foi a cantidade... perdón. Siga. Contesta. Sí, estamos todos no certo. Estamos no certo. Entón, agora doulle pega que siga preguntando, porque senón pararía aí a pregunta, claro. Felicitar polo feito. Ben, pois de ser así, tal e como foi, cal foi a cantidade que deixou de empregarse? Contesta? No, ben. Sí, por contestar, perdón. Vamos a ver, en primer lugar, creo que hai un erro, son 42.132,68 euros, justificáronse 16.573,91 euros e quedaron sin justificar, por tanto, 25.553,77 euros. Quedaron sin justificar, perdón? 25.558,77 euros. Ben, achegaron vostedes no seu momento aos veciños susceptibles de ser beneficiarios da axuda información sobre a posible adhesión ás prestacións que propuseron? E se foi así, por que medios o fixeron? Sí, vamos a ver, hai que recordar que este tipo de axudas foron axudas extraordinarias para gasto social, estableceu, como vostede dixo, a Diputación, e que basicamente foron xestionadas do Departamento de Servicios Sociais. O Departamento de Servicios Sociais ten unha base de datos moi ampla sobre os seus usuarios, os potenciais usuarios, e constanos que fixo unha difusión entre os gobernos do incremento que tuvemos en determinadas partidas. Do mesmo xeito, nós anunciámoslo, o goberno anunciou nas redes sociais, na propia web do Concello, que para determinadas partidas tiñamos
máis fondos para determinados usos. Teño que dicir que unha das razóns fundamentais polas cales non se gastou todo o dinheiro que tiñamos é que, bueno, as circunstancias fixeron que ano pasado moitas administracións teméndose, como efectivamente a situación social, pois, iba a sufrir e sufriu un deterioro, o que fixeron foi, digamos, insertar, sobre todo os concellos, máis recursos para todo o que ten que ver co gasto social. Por exemplo, a propia Xunta de Galicia, de alguma maneira, fixo unha convocatoria, ampliou, mellor dito, os fondos destinados ao servicio de atención no fogar. O servicio de atención no fogar, ou, por tanto, un servicio de atención no fogar extraordinario, do que montes, a maiores do que xa tíamos, se beneficiaron 16 persoas máis. Todas aquelas que o solicitaron e que identificaron os servicios sociais do Concello. Ampliouse tamén o programa de Santar na Casa. En Montes tamén houve alrededor, se non teño dato aquí exacto, pero unha docena de familias que a maiores dos que xa vienen disfrutando o disfrutaron exclusivamente por mor do COVID. Porque tamén hai que dicir que, en este caso, o programa da Diputación era moi taxativo a hora de determinar onde se podían gastar os cartos. Eran en aquelas cuestións extraordinarias derivadas do COVID. E por tanto, bueno, pois, non todo se podía justificar e non todo se podía pagar. Entón, sí que se difundiu bueno, pois se chegou hasta onde se puido chegar. En que conceptos exactos se empregou a parte da axuda que se justificou? Bueno, pois, segundo consta no documento asinado pola interventora, 1.695 euros foron destinados a reforzos de servicios de proximidade de carácter domiciliario para garantir cuidados, apoio e vinculación a contornas e seguridade alimentaria. Aí houve, de alguma maneira, isto está relacionado, se non estou equivocado, con reforzo do servicio de atención no fogar. Outros 3.589 euros foron naquel programa que destinamos a terapia ocupacional para aqueles maiores que, cando pechou o centro de día, pois necesitaron atención aos seus fogares, e dedicamos estes fondos a ese programa ao que se apuntou, bueno, pois quen quiso digamos, cumplir esas condicións. 8.250 euros foron destinados á adquisición de medios de prevención, a EPIs, a partida máis grande, e 3.077,68 a emerxencia social, a ampliación da dotación das partidas destinadas a garantir ingresos suficientes á familia. Agora mesmo tamén temos moitos recursos para esta finalidade, como ustedes saben. E na outro día fixemos difusión destas axudas. Bueno, ao final, pois, resulta que aquí tiñamos, se non me equivoco, 15.000 euros previstos en emerxencia social, logo de anunciarlo, logo de que a propia traballadora social, o propio servicio social do Concello fixeron un exercicio de difusión, bueno, pois foi ao pechado. Non sei se estamos Repito, sí, teño que decir. Sí. Repitolle que non podemos felicitarlo por esa gestión tan maravillosa que fai vostede das axudas que lle dan os outros organismos de administración para os veciños de Outes. Primeiro, xa un pequeniño detalle, parece que sabía 3.000 euros, creo recordar. Nin eso foron capaces de gastar, só gastaron 8.000. Poderon comprar algo para que as traballadoras do Concello teñan as suficientes medidas de protección. Nin a eso chegaron, sequera. En canto ao de que diga vostede que non o fixeron porque servicios sociais non detectan máis, vostedes tamén están para algo, non? E unha vez visto que non se iban a gastar todos os cartos, pois poderían determinar outras fórmulas para que, por exemplo, o respiro familiar, que era unha das cousas que se podía subvencionar con esta axuda, pois que chegara a máis xente, porque eu estou segura que hai moita xente que necesita respiro familiar, moitos cuidadores que teñen persoas dependentes ao seu cargo, que ao mellor non ven a web do Concello, nin entran no Facebook, e que estarían moi agradecidos de que o Concello de Outes pusese a súa disposición os cargos que lle dá a Diputación neste caso para eles. Me parece que foi unha xestión nefasta desta axuda. Debe de ser a primeira vez que se devolve unha axuda por non dala gastada. Nada máis. Bueno,
nós non estamos de acordo con esa valoración, evidentemente, sempre se pode facer mellor, pero estamos, xa digo, satisfeitos. O que sí que pensamos o mellor é que as administracións, ao final, dedican recursos para esta finalidade, igual tiñan que pensar en coordinar un pouquinho mellor, porque ao final, o que estamos vendo, e saberemos, o resultado en todo a nivel xeral, é que se destinan recursos moi importantes para unha finalidade donde se duplican esforzos. E vou a dicir, o SAF extraordinario, ao final, tiñamos un SAF extraordinario da Xunta, tiñamos este recurso da Diputación, bueno, oye, pois, a demanda é que temos. Seguramente, bueno, pois, poderíase facer moito máis. Nós temos dúbidas. A capacidade para identificar necesidades... Nós temos dúbidas, sí, pero non todo vale. Hai unhas limitacións. Aquí se establecen unhas limitacións. Entón, bueno, pues, a ver, desta volta intentaremos gastar todo o que se pode. Non sei se ten vostede... Creo que non hai unha pregunta máis por escrito, entón pasamos as... Robos por escrito non houve ningún, non me consta. Pasamos ás preguntas feitas oralmente. Partido Popular, ten alguna pregunta? Con data de hoxe, vimos un decreto da alcaldía no que se acepta a subvención concedida pola Consellería da Presidencia, Justicia e Turismo dentro do marco do Fondo de Compensación Ambiental por un importe de 36.735 euros para o proxecto Programa de Protección Ambiental 2021 para o Concello de Outes, no que entra limpeza, mantemento e conservación de espazos de alto valor ambiental, restauración senda turística do Albán, equipamento e instalación para a mellora da recollida selectiva de residuos. É o que poñen vostedes no seu decreto. As nosas preguntas son: primeiro, cales son os espazos de alto valor ambiental nos que van a actuar? Que partidas concretas se incluyen na restauración da senda do Albán? E que equipamentos e instalacións se incluyen na mellora da recollida selectiva de residuos? Claro, contestaremos no momento. Ninguna pregunta? No, borra non. Sí, nós temos un. Desde fai anos a empresa adxudicataria da línea, bueno, do 75% das líneas de mobilidade, de autobús de servicio público do noso territorio, Monbús, leva recortando o seu servicio ao seu paso pola Ponte na Afonso e incluso tamén aquí pola Serra. Pero o de Ponte na Afonso é máis sangrante se cabe ainda. Bueno, pola Serra ainda pasan con unha frecuencia importante, pero pola Ponte na Afonso veñen de anunciar nos últimos días, despois de facer, como digo, recortes durante moitos anos, que o servicio, a partir de agora, vai ser a demanda. É dicir, eu mañá quero ir a Santiago, teño que chamar hoxe á estación de autobuses de Muros para decirle que a línea se vai para un lado ou se vai para o outro. Para decirle que a línea ten que pasar pola ponte para recollerle. Ou a inversa, se quero ir a Muros, teño que avisar a parada, a estación de autobuses de Noia, na oficina de Monbús, para decirle que me dirixo a Muros ou a Carnota. A pregunta é, que pensa facer o Concello con unha empresa con unha liña que foi adxudicada nunhas condicións e que agora a empresa se dedica a recortar en beneficio seu? Entendemos que a aprobación, cando menos a omisión ou mirar para outro lado da Consellería de Mobilidade, porque senón outra explicación non ten, que non cumpla cos pregos de condicións da contratación e da licitación que foi adxudicada.
Bueno, creemos que é un tema importante, non? Sabemos como este goberno do PP entende os servicios públicos, bueno, pois entendios así. Beneficios para as empresas e recorte dos servicios para os usuarios. Preocúpese, por favor, en restaurar as líneas. Se non poden ser horarias ou como eran antigamente, pois polo menos con unha frecuencia de cada 2 horas, como viñan sendo nos últimos anos. Muy bien. Gracias. Esa era a pregunta. Non tengo alguna pregunta máis, pero No. Partido Socialista. Vale. Vale. Rogos orais, Partido Popular. Ben, teño varios rogos para facerlle ao grupo de goberno. O primeiro é ser na pista polideportiva que hai máis ou menos arriba da igrexa de San Cosme, hai unha gran cantidade de verteduras, dende cascallos hasta restos de madeira, pasando por electrodomésticos, cachos de fibro cemento, persianas e demais historias. Pedimoslle ao goberno municipal que tome as medidas oportunas para a súa retirada. Segundo rogo. Varios veciños da travesía da AC 550, ao seu paso polo Freixo, máis ou menos á altura do número 55, fixéronnos chegar as súas queixas polo estado en que se encontran as árbores que hai nunha finca detrás das súas vivendas e que invaden as súas propiedades. Sabemos por eles que vostedes xa son coñecedores desa situación. Rogámoslle que fagan o preciso para solventar ese problema. Usuarios do Parque Infantil de San Cosme están molestos polo estado de abandono na limpeza que presenta o mesmo. Pedimoslle que procedan a súa limpeza para que os rapaces poidan facer uso dele con comodidade e seguridade. Varios veciños que fan uso peonil do vial que vai dende a pista das Lases ata a C550 no Cruceiro de Rou, dignos que debido á falta de limpeza das beiras do mesmo teñen que andar pola plataforma, co conseguinte perigo que supón para a seguridade vial. Ademais de no Cruceiro de Rou, ademais de ese vial, as beiras rúas que van dende o cruce do Cruceiro ata a iglesia presentan un estado que non sabería como calificar, porque lamentable pareceme un término moi suave para definilas. Están por moitos sitios xa non se pode andar por elas, están rotas, entón, pois, rogámoslle ao goberno que se proceda canto antes á limpeza deses dous viales. Outro rogo é que desde xa fai moito tempo vimos advertindo a gran proliferación de baches en diversas estradas municipais. Entre moitas outras, a subida cara a Pins en do Catelo, do Pomar a Vilar de Cando, en Braño, que vendemos unha canteiriña, e mencionamos estas só por dar algúns exemplos, porque a realidade é que por todas as parroquias hai casos similares. Rogamos ao goberno que fagan vostedes unha inspección da situación e que procedan canto antes ao arranxo, porque esta situación supón un peligro bastante grave para a seguridade vial. E sabemos tamén que moitos veciños destes lugares e de moitos outros, probablemente, viñeron a expresar as súas queixas ao Concello, a ver se teñen alguna solución que dar. Por outra parte, veciños de Brión achegámonos o seu malestar polo estado dun derrumbamento que hai na estrada que vai de Brión cara ao Colexio do Cruceiro. Aínda que leva varios días señalizado con unha cinta de obra, ao noso modo de ver, unha moi escasa sinalización, ven que non se toman nin máis medidas para sinalizar o mellor, nin se ve que se acometa ninguna acción por o seu arranxo. Por lo tanto, pedimoslle que lle dean solución a este grave problema que, ao igual que outras das situacións que vimos de expoñer, constituyen un peligro para a seguridade vial dos usuarios da vía. Outro rogo que temos para vostedes é que no cruce de Cambeiro da Baixo, coa estrada que vai dende o río ata Brión, dende hai tempo falta unha sinal de stop. Sabemos polos veciños tamén que xa lles foi reclamada en varias ocasións, pero ainda non foi colocada. Non sei se queren vostedes que deixar de colocar as sinais sea un sello do seu goberno,
pero de todas maneiras pedimos que fagan eso canto antes. Este octavo rogo, créanme que non o facemos por capricho, ainda que o levamos repetindo en cada pleno dende hai 6 meses. E trátase de que cumpran parte do acordo plenario de novembro do ano pasado, no que se aprobaba a limpeza das veigas e da plataforma da estrada que unen Tins con Fontenlo. Eu non lles vou describir o estado en que se encontra, que é moito peor que o que lles veño relatando todo este tempo. E non o vou a facer porque lles vou a dar un voto de confianza que sinceramente creo que non merecen, e vou a pensar que ainda que non fixeran nada ao respecto, polo menos tiveran ustedes a xusta consideración cos veciños de Fonternos e cos usuarios do vial, e foron ustedes a ver a calamitosa situación na que se encontra. Rogamos que procedan a decentar esa estrada. Moi ben. Moitas gracias. Non hai máis rogo. Tamén irá. Bueno, pois dentro do BNG seguimos cos encontros parroquiais. Sabe que ás veces as cousas só son cuestión de vontade, ainda que non se podan facer os encontros, pois nós aí somos quen de chegar aos veciños. E digo isto porque de verdad, señor González, que a veces é duro escoitalo. Na súa intervención anterior, respondendo a voceira do PP, dicindo que, bueno, non foron quen de gastar unha partida en axuda social, non demostra ni máis ni menos que o descoñecemento e a falta de interese que ten vostede por este concello. Pero, bueno, vamos cos rogos orais. Parroquia de Valadares. A parroquia de Valadares é unha desas parroquias en Estaio, no lugar de Estaio en concreto, donde teñen canalización de saneamento, pero non teñen depuradora. Ainda así, hai veciños que tiveron a ben conectar as súas vivendas a dita canalización, co cal nos atopamos que esta canalización verte en leiras e cunetas deste lugar. Pois rogamos que actúen con urxencia pola o risco de saúde que conleva todo isto vertido que se fai ali. Rogamos que arranxen a estrada que conecta Terelle con Esperante e que canalicen as aguas pluviais nos puntos máis críticos. Rogamos que arranxen a rotura da vía diante da vivenda número 8, da vía, perdón, de agua na casa número 8 del Estaio. Rogamos que asfalten a pista da Agla de Redondo e a actuación para solventar fagan a actuación correspondente, perdón, para solventar o arrastramento de pedras que bota a escorrentía a agua cara o vial principal da Os lugares de Vila do Monte, seguimos rogando, Sendón e Senil teñen uns baches, fochancas en varios viais interiores, pues que urxe que os arranxen. Rogamos que asfalten desde as Touzas ata a Lismur. E tamén, sendo coñecedores dos problemas que nos anteriores mandatos puso patrimonio no que se refire ao arranxo da praza de Valadares, rogamos que comecen as xestións pertinentes e que se lle dé unha solución a esa praza dunha vez, porque pasan os anos
e sigue estando igual. No pleno anterior aprobaron vostedes a súa proposta de arranxos en camiños forestais nos que, curiosamente, se esqueceron unha vez máis desta parroquia na que estamos, de Valadares. Non tuveron a ben arranxar ou meter nese listado ningún solo camiño dos que necesitan diariamente os veciños de Valadares, co agravante de que é unha das parroquias que ten unha máis alta dedicación gandeira, e ainda así non contaron con eles. Pois ben, arranxen os camiños abandonados que se usan día tras día en dita parroquia para ir ás distintas parcelas. Existen, ademais, outros lugares de Valadares que presentan enormes deficiencias en telecomunicacións. Deixeme recordarlle de que foron un dos lugares do noso concello que peor o pasaron durante a pandemia, durante o confinamento, mellor dito, incluso os propios rapaces tuveron que baixar aquí ao concello a buscar o traballo escolar porque ali non chegaba nin a señal de móvil nin tampouco de internet, para que? Así que rogamos que o Concello faga as xestións necesarias para solventar esta problemática. E a outra parroquia que levamos con robos é a de San Cosme, e vai nos expoñer o meu compañeiro. Bueno, dicir tamén, para axudarlle ao traballo a Secretaria de Concello, que enviaremos os robos por correo. E... Perdón. Que me esquecía. Ben, a outra parroquia que tenemos a este pleno, que son, recordamos, son propostas do BNG, pero son a instancia tamén das propostas que nos chegaron ás veciñas e os veciños do noso concello, é a parroquia de San Cosme, e entre elas tenemos o seguinte. Rogamos que arranxen o camiño que usan as mariscadoras na barquiña, xa que é moi necesario poñer barandas de seguridade, xa que é un auténtico perigo os desniveis que ali se atopan, e poñer algún punto de luz a maiores dos que xa hai, pois de noite, digamos que a iluminación é moi escasa, e ademais aumentar o mantemento do desbrece, que xa non digo aumentar, porque xeralmente é inexistente. Agora mesmo non sei se se acercaron en algún momento por ali, pero ese camiño é casi intransitable, parece unha fauna. Ben, o seguinte robo é o parcheado no camiño Albeida Rates, xa que presenta deficiencias en algúns lugares e é un camiño moi transitado polos veciños de Albeida, sobre todo, para cando queren acercarse a serra. Aumentar o mantemento do paseo de Albeida, que, bueno, escoitando o que lle contestaba, a pregunta que lle facía antes a portavoz do Partido Popular, entendemos que se non hai unha axuda resulta que os lugares públicos non hai que mantelo, o cal di moito de vostedes, porque ademais os comedores do Albán agora mesmo é que non se ven do alta que está a ela. Hasta ese punto está de abandonado o concello. En fin, a mí caería se me carga de vergüenza. Rogamos que se inicie de xeito urxente unha negociación para decidir o que facer coas escaleras de Albeida e barallar diferentes propostas máis alá de derrubar ou facerlas novas. Quero lembrar todos os debates que houve neste pleno a respecto e que o único ao que vostedes se dignaron logo da moción que retirábamos o derribo no seu momento, pois non había garantías, o único que fixeron foi presentarnos un prezo do que costaría tirarnos e facer as robas. Non houve máis negociación, non houve máis diálogo, seguimos agarrando a que, bueno, mentras tanto, creo que o que vostedes queren é que se sigan
deteriorando co tempo e se xa cada vez máis difícil hacer actuacións sobre elas. Rogamos que se inicie, este seguinte, que tamén dentro do ámbito de Albán, Albeira e de Arrates sería moi importante limpar a praia de Sarnela, xa que é unha praia que adoitan usar veciños do lugar e que, casi nunca, ou por non exagerar, nunca se limpa, por lo menos dentro do Concello, cando se limpa moitas veces é a mans dos veciños. Algúns camiños interiores de Arrates presentan deficiencias que hai que solventar, por tanto, actúen ao respecto. Son ben coñecidas as dificultades para aparcar en Broña en temporada alta e sabendo que o arranxo que se está facendo podería solventalo, en parte, a pesar de que se lle resta espazo coas dúas, e permítanme dicirlo, ridículas prazas de caravanas, rogamos que lle dean solución ao problema e que rematen ao hora tempo. Vai chegar a temporada e non está finiquitada. Rogamos que se parche o tramo de vial entre a rotonda de Broña e o inicio do camiño Aterino, pois unha vez se digna a facer esa obra, que además con un investimento tan grandísimo, sería moi triste que justamente ese cacho, esa pata tan mal, que quedara nas condicións nas que está. Chegou a haber os pantaláns recreativos na parroquia de San Cosme, mas entre a falta de mantemento e as incremencias do tempo, só queda un entén, polo que rogamos que se analice, estude e valore a posibilidade de restituir algún deles ou, en caso contrario, retirar por completo todos os restos que ainda quedan. Falo dos pantaláns do Requeixo e da Punta da Carreiroa. De novo, unhas veciñas de San Cosme, coincidindo co BNG e con moitos veciños do Concello, demandan un espazo de lecer para a xuventude e para os rapaces non tan pequenos. Rogamos que atendan esta proposta, pois se ben é certo que Outes conta con algúns parques infantís moi bons e que ademais, xa temos dito que en algún momento estaría moi ben que se dotara algún parque infantil coberto. Moitas veces os gobernos, as institucións esquécense da xuventude xeral e dos adolescentes e a xuventude tamén precisa espazos nos que socializar e pasar un tempo de recente. É ben sabida a preocupación que temos amosado en BNG en diversas ocasións polo antigo hotel de Broña e consideramos que tras levar demasiados anos pechado atópase nun estado lamentable, supoñendo un risco higiénico para a veciñanza e os visitantes, máis alá de dar unha imaxe espantosa para outros e atoparse no lugar onde nunca se debeu edificar. Sabendo que xa houve algunha xestión a instancia do noso grupo para saber en que estado legal se atopaba o inmoble e, vendo que a cousa segue parada, rogamos que o Goberno faga as análises precisas e as xestións necesarias e impoe o expediente de abandono para proceder co seu derecho. Sumamos tamén, compartimos máis ben, mellor dito, o rogo que presentou o Partido Popular para aumentar o mantemento no parque infantil, pois tamén recibimos moitas queixas ao respecto. No parque infantil de San Juan, me refiro. Tamén queremos facer un rogo, xa que levan bastantes meses a casa parroquial de, xa non é da parroquia de San Cosme, pero tamén queremos traerlo, da casa parroquial de Outes, que tamén houve un derribo nun lateral, que sigue exactamente igual, non se moveu unha sola pedra ali, entón, pedimos que fagan ao respecto. Outro mes máis rogamos que fagan unha vez por todas a sustitución dos contedores que están en malas condicións e a dotación das clases onde se seja necesario. E xa para rematar, o noso último rogo, como saben, os últimos anos son da parroquia de San Cosme, en Vindimón, xusto onde está o parque infantil, o río está a comer as marxes e isto pode resultar perigoso para a veciñanza. Sabemos que vostedes son coñecedores disto, mas gustaríanos trasladar aquí a nosa preocupación e rogar que actúen para adecuar o lugar. E nada máis. Moi ben, moitas gracias. O Partido Socialista ten 3 rogos. O primeiro está feito o ano pasado con respecto a esta fonte, a ver se a poden amañar ou poñerlle un pedal. Esta é a fonte situada no Peirán, a mellor a usted non lle sona, pero é a fonte que está no parque infantil ao lado da piscina.
xa o fixemos o ano pasado, hai moita xente que usa esas instalacións, rogamos outra vez a ver se a poden poñer en funcionamento. O mellor sería con pedal para que non lle roben o grifo. Robo 2, xa feito ano pasado, tamén. Na recta do Freixo, antes de coller o ramal, o último que baixa para o Porto, hai unha especie de selva amazónica. Non lle mito. É dicir, só lle faltan os cocodrilos. Porque ratas, bichos, serpes e de todo, ali hai. E a maiores, se se fijan, existe o perigo de que alguén caia ao pasar pola beira rúa. É dicir, porque isto é un perigo. Despois, chamarán de demagogo cando pase algo. É dicir, rógolle que fagan algo ao respecto. E o rogo 3, rogamos que estudien a posibilidade de facer un aparcadoiro de bicicletas, non físico, sino un destes para poder enganchar as bicicletas ao ferro con un candado na praia de Buroia, porque sabemos que hai moitos usuarios que acceden á praia en bicicleta. É dicir, non custa nada, é un ferriño que se coloca e polo menos darle servicio aos usuarios que así desesan acceder á praia. Físico é. Que é físico. A ver, entendo. Quere dicir que Non é físico, non é terrenal de kilómetros. Algo virtual non é. Usted entendeu. Ahora tú, si queres, Vale, bueno. Rematamos o pleno. Empato